Estamos case na hora do aperitivo. Dicíalles antes que seguro que o comentaron últimamente con familia, con amigos, que cada vez sai máis caro sair a comer ou cear fora. Agora o veremos, porque de media, con respecto ao ano pasado, uns 20 euros, Saír a comer, cear, tomar o aperitivo ou gozar dunha noite de festa é cada vez máis caro. Ai, está carísima, eso sí. E non solemos ir a cenar tamén por eso, porque se acaban os cartiños. Un estudo revela que os españois destinan de media 367 euros cada mes ao ocio, un 22% máis que o ano pasado. E non porque saian máis que antes, senón porque os prezos non paran de medrar. E cear fora converteuse case nun luxo. Por 25 xa poucas cousas. 50 por persona, 50, 60, ¿no? Más o menos. Mira, si no es de menú 30 euros, 20. Ahora podes tomar ao mellor un menú na comida por 15 euros, pero un menú antes eran de 10, ahora xa son de 15. Pero sin café, as ceas salen moito máis caras, aí xa non hai menú. Así, manter hábitos tan comuns como quedar con amigos ou picar algo fora da casa exixe hoxe un maior desembolso do presuposto mensual, sobre todo cando chega o bo tempo e o verán. Con todo, lonxe de renunciar a facer plans, adaptámonos aos novos tempos. Saímos menos. De ir a lo mejor todos los días a ir un viernes, un sábado. Pero tamén cambiamos de tendencias, porque o peto obriga a que a moda sexa ir de tapas e compartir racións. Vamos de tapeo, que é máis barato. Porque facer plans para gozar do tempo libre segue sendo importante, pero agora toca facelos gastando un pouco menos. Claro, é que o resultado que agora igual hai que pensalo dúas veces, non, Bernardo? Tanto, hai 20 anos, por poñer un caso práctico, Rocío, ano 2006, cando eu estaba na carreira, saías cenar en grupo, entrantes, churrasco mixto con pataca e ensalada, postre, tartalada, por suposto, café e chupito, 17 euros por cabeza, verídico, zona bella de Santiago. Onde ceas hoxe por eses cartos? O que antes era un café por euro e pouco, agora chégase facilmente aos 2 euros. Unha comida informal en parella que antes roldaba os 35 euros, hoxe fácil supera os 50 e sen grandes luxos polo medio. E unha noite de festa tamén se dispara. Entre cea, copas e taxi, pulverizas 80 euros, fácil. Os consumidores queremos manter a vida social, pero de pedir unha segunda rolda pensámolo dúas veces, porque detrás destas subas están os custos da enerxía, os alugueiros, os provedores, os salarios, e o sector advirte, ou se encarece a carta, ou tocará botar peches, verdade, Óscar? Bernardo, que a vida está moi cara, estes pulpiños agora xa non saen tan ben de prezo como saían antes, e efectivamente, a pobre Chelo aquí ten que subir o prezo da carta, ten que subir os prezos todos, porque senón é que estades en risco de poder botar o peche, Chelo. Sí, a verdade é que sí, está todo super caro e se non se suben os precios, pois non se dá mantenido. Claro, porque vemos aquí, por exemplo, todos estes produtos que temos aquí, mesmo o aguacate, todo sube moito o prezo, e vos a carta aínda non lle metichedes esa subida. Este ano non fixemos todavía nada, pero sí que temos que a partir de 1 de junio temos que subir algo. A partir de 1 de xuño daquela xa prometemos esa subida. Sí, porque é imposible, é inviable, non se dá mantenido, non solamente é o produto, é tamén o que nos rodea, luz, gas, sueldos, seguridade social, hacienda, son 50.000 cousas. Todas as cousas que van subindo pouquiño a pouco e a vos afogan, porque mesmo o gasto que facemos hoxe en día, xa a xente que ven aquí a consumir, non é o mesmo. Non. Todo cambiou. Tampouco non se gasta igual que antes. A xente reprímese. Reprímese, ti notas que sí, a xente chega e, por exemplo, en que tipo de cousas se corta? Pois, a ver, nos platos máis caros, pode ser. Comparten máis, non se come racións compartidas. O sea, que te chegan mesas a mellor cheas, pero comen un par de tortillas entre todos. Exactamente, e tes todo ocupado. E despois tamén hai algunha cousiña, eu que sei, por exemplo, a hora de beber e todo isto, a xente cortas un pouco máis. Sí, a ver, as botellas de viño salen menos que antes, beben auga. E desde a pandemia tamén mermou moito as noites desapareceron, prácticamente. O sábado á noite, o viernes á noite, algo, pero bueno, as noites... Daquela sí que estamos levando a man o peto moito para intentar reducir o gasto, e iso a vos afecta-vos e ides ter que subir a carta. Credes que ides ter menos xente agora que vai subir os prezos? Bueno, como está todo tan raro, pois non sabemos como vai a salir isto.
Temos que ir pouco a pouco, paso a paso, a ver como vai a historia. Pouco a pouco, eu ben vexo que o levades con gracia a pesar de todas as subidas e a pesar de todas as cousas. Hai que terlle ganas ao traballo para poder seguir con isto, senón xa se mandaba todo a freír viento. Se tuvera outra cousa, xa non quedaba aquí. Desde logo que sí, o sea, eu vexo ben, Chelo, que facedes todo o posible porque siga vindo a xente e por seguir tendo un produto de calidade como o que tedes aquí. Este pulpiño que tedes aquí, compañeiros, que podedes vir a comer aquí onde Chelo, que o fai estupendamente e que ata 1 de xuño mantense o prezo, compañeiros.